Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas protagonizou unha xira dunha semana por Asia. A expedición estivo integrada por 13 adegas da denominación que viaxaron acompañadas polo secretario xeral e a directora de marketing Ramón Huidobro e Eva Mínguez. Achegáronse ata Tokio e Seúl. A primeira parada realizouse en Tokio o mércores 2 de outubro, onde un total de 11 adegas de Rías Baixas participaron nunha masterclass, unha cata e degustación dos seus viños atlánticos, así como nunha reunión de traballo con prescritores xaponeses. A actividade resultou todo un éxito de participación, como ven sendo habitual cada ano que Estadeo visita o continente asiático. Durante a mesma estiveron acompañados polo conselleiro da Oficina Económica e Comercial de Tokio, Gonzalo Ramos. Inicialmente estaba prevista unha xornada en Taipei pro pasado venres con 10 adegas, pero finalmente tivo que suspenderse por cuestións meteorolóxicas. A seguinte parada finalmente foi en Seúl, cunha xornada que asistiron 10 adegas e que novamente reuniu o sector profesional de Seúl nunha masterclass chea ata bandeira na que os prescritores mostraron novamente o crecente interese dos viños de Rías Baixas. Tamén resultou todo un éxito de participación a cata e degustación dos viños das adegas, así como a posterior reunión de traballo. A denominación de orixe Rías Baixas leva viaxando a Asia máis de 20 anos, primeiro coa participación en feiras profesionais e despois con actividades organizadas polo propio Consello Regulador dentro do seu plan promocional. De feito, é un mercado potencial e cun gran percorrido para os seus viños atlánticos. O mercado asiático importou en 2023 preto de 236.000 litros de viños de Rías Baixas, dos cales case 84.000 foron parar a Xapón, o que permitiu facturar un total duns 2 millóns de euros no continente asiático e concretamente 682.000 no país nipón. A súa importancia e proxección fan que o mercado asiático se atope dentro do plan promocional de Rías Baixas. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos?
Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus 2 materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus 2 modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Meis é un dos municipios do Salnés con maior extensión de viñedos e dende o 2019 o sector atopa en Meus Viños o seu gran escaparate de promoción e divulgación. A Feira Vitivinícola acada a súa 5ª edición consolidada como un dos grandes eventos do ano no municipio, tanto que medra adiantando a súa inauguración o venres. Cada ano tratamos de innovar, en este caso o que fixemos é, por petición expresa da veciñanza, que se lle fai corto día medio, pois poñer medio día máis, por iso decidimos abrila pois a festa o venres a noite. Habrá un acto no que, bueno, pois esperemos ter representación institucional como nos outros anos que nos acompañan en ese acto de apertura. Unha cita que convidan, por suposto, a visitantes, pero tamén a todos os veciños de Meis para que poidan gozar e presumir dos viños que se elaboran na súa terra. Moitos destas familias, de nosos veciños, o seu motor económico desas familias é a viticultura e por iso creemos que esta festa é un homenaxe á xente deste mundo, pero tamén unha festa para toda a veciñanza e a todos os veciños e veciñas da contorna. Meus Viños é unha festa que empezou de cero e que cada ano paseniñamente está medrando. Notamos, bueno, pois, en canto a afluencia de xente, a canto a número de cataviños que vendemos, cada ano vamos notando que se vai incrementando. No evento participan 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. Na Praza do Mosteiro e baixo carpa ofrecerán os seus produtos a prezos máis que razoables. Seguimos en 12, vale? Son o número de adegas que van a participar. Como decía Marta, son todo adegas do Concello de Meis, máis as cooperativas que se nutren de cooperativistas, do Concello. Nada, decir, como decía Marta, que esta é a 5ª edición, está xa consolidada, e o que vamos a repetir é o formato do ano anterior, que é unir a Plaza de Abastos co que é a carpa. Ademais, os viños virán acompañados de moitísima gastronomía. Nesta liña, destacar os diferentes show cookings que teñen organizados nesta edición, dándolle o protagonismo a futuras promesas da nosa cociña, como é o caso de Carlos Silvestre e Manu Aval. Todos os anos apostamos por cociñeiros consolidados, por aquí xa pasaron estrellas Michelin, pero este ano decidimos darlle oportunidade a rapaces, en este caso son rapaces, do Concello de Meis, que, bueno, xa se están empezando a foguear nos mellores restaurantes de Galicia. Vamos a traer 2 show cookies, dos cales estes dous cociñeiros xa estuveron nos 2 estrelas Michelin que temos aquí en Galicia. As xornadas complétanse coa cata concurso amateur. É un xogo onde o que facemos primeiro é unha parte máis didáctica, explicamos 5 ou 6 viños, dependendo do ano, normalmente son 6, explicamos, bueno, as pinceladas máis básicas, saímos, metemos un desos 6 viños, bueno, nunha cata cega, e hai que adiviñalo. Quen o adiviñe, pois leva un premio. Entón, esa é a parte máis lúdica da cata. As adegas participantes salientan que esta ampla programación é todo un reclamo que serve para dar a coñecer os seus viños. Ao final é un pouco unha maneira de dar saber, non? Para unha adega participar nunha festa destas, pois sempre é interesante porque te vai a coñecer xa a xente do teu municipio, que en principio é o máis importante. As adegas pequenas como a miña, o mercado que temos é un mercado local, entón sempre é interesante que haxa un escaparate onde te poidas ensinar, non? As propostas vinculadas co viño e a gastronomía hai que sumar tamén unha variada oferta musical. Nesta edición, con tributo a Hombres G, Os Druidas, Pablo Balseiro Trío e Dani Barreira and Friends. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola.
Agrícola Casal ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. Coa colleita descansando xa nas adegas, chega o momento de celebrar o traballo ben feito. En Ribadumia farano esta fin de semana. O día 12 de outubro celebrase a festa da Vendima. A programación comezará xa cedo, ás 11 da mañá, coas salvas de bombas e alboradas a cargo dos grupos de gaitas Volandeira de Cambados e os Carballeiras de Vilariño. O Salnés en xeral e a Vendimia vivímola prácticamente todos os veciños, e en particular Ribadumia pois é un dos atractivos tamén, pois atractivos económicos moi importantes e da que prácticamente todos os veciños pois nos sentimos vinculados. É difícil que non haxa unha casa en Ribadumia que non teña pois a súa plantación e a súa produción pois vitícola. Xa unha do mediodía na Capela de Barrantes haberá misa cantada na honra de San Miguel, patrón das uvas, pola coral Santa Mariña de Cambados. Seguirán ya a procesión, a degustación de boliños preñados acompañados de tinto e a comida de confraternidade a partir das 3 da tarde. Celebrarase no Centro Social de Barrantes. Tamén se entregarán os premios aos socios que cumpren 80 anos e actuará o Trío Digital. Xa non cabe máis xente neste local para celebrar este xantar de confraternidade. Cada ano vai a mellor e agradecer a toda a xente que queda contenta. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Tras o seu paso no mes de febreiro deste ano pola Slow Wine Fair que se celebrou en Bolonia, en Italia, e en setembro por Terranais Salone do Gusto en Turín, o director da feira Vilagarcía Castes, José Dieste, participou esta fin de semana na feira Slow Wine Latam, que tivo lugar en Buenos Aires, Argentina. Castes foi a única representación galega nesta feira, considerada como a máis importante de Latinoamérica no ámbito do Slow Wine. José Dieste participou xunto co presidente da Asociación Galega de Catadores, Juanjo Figueroa, en varios relatorios e charlas nos que tivo ocasión de presentar e representar a oferta e a riqueza vinícola de Galicia. Así mesmo participou nunha cata de viños galegos organizada pola Federación de Catadores de Argentina e outras dúas que se celebraron en dous prestixiosos wine bars de Buenos Aires. A presenza de Castes na Slow Wine Latam fortalece a imaxe internacional de Galicia como zona vitivinícola de renome, a vez que fomenta as sinerxías e a internacionalización da Feira Vilagarcía, consolidando a súa posición no escenario global do viño. Mentres a feira prepárase para celebrar unha nova edición en Vilagarcía. Será os días 22, 23 e 24 de novembro. Ademais da feira de viños e do campeonato de cata, Castes incorpora este ano ao seu programa un festival musical e un foro en formato late night. O festival, bautizado como Castes de Musical, celebrarase os 3 días da feira na Praza da Verdura Vilagarcía. Xa hai varios artistas confirmados, como de Pedro Velaco, como Paradiso ou Catuxa Salome e Antía Muiño. O abono xa está á venda en www.tiquetrona.com a un prezo de 38 euros. Cando se anuncia o cartel completo poránse a venda as entradas por día. En canto os concertos do domingo serán con entrada libre. A cita concíbese como unha actividade que propicie máis en outro contexto a vocación de lugar de encontro de Castes. Os organizadores explican que se concibe como unha romaría 2.0 con formato reducido e cunha capacidade máxima de 70
700 asistentes. Haberá tamén taberna e zona gastro. A segunda gran novidade desta edición de Castés é a reconversión do Foro Castés nun late night. Será no Salón García e estará presentado por un coñecido comunicador. Abordaránse cuestións relacionadas coa cultura do viño, mesturadas co espectáculo e o humor. O acto concluirá coa entrega dos premios Magnum que concede o Instituto Galego do Viño. A programación de Castés complétase coa celebración o domingo 24 de novembro dunha nova edición da Feira Independente do Viño, a que está previsto que acudan ao redor de 100 adegueiros, o campeonato de cata por equipos, aulas de cata e algunha outra sorpresa de carácter internacional que se desvelará nas próximas semanas. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.